Saúdos, señoras e señores, benvidas, benvidos unha vez máis ao mundo do fútbol en Estrada Televisión, nun encontro que enfrontan hoxe en Tomiño o Tomiño, o equipo que veñen de ver vostedes completamente vestido de blanco, e o Club Deportivo Estradense, que salta precisamente agora tamén o terreo de xogo e completamente vestido de vermello. Por lo tanto, un partido que, de novo, vivimos en Estrada Televisión gracias sempre á xentileza de Pastelería Mimela e á Concellería de Deportes do Concello da Estrada. Salta tamén o trío arbitral. Por lo tanto, todo preparado xa para comezar o encontro. Imos cas alineación rapidamente por parte do Tomiño, co número 1 Jorge na portería, o número 2 para Berto, o número 3 para Bugui, o número 4 para Aarón, o número 5 para Isma, o 6 para Bojan, o 7 para Mauri, o 8 para Víctor, o 9 para Iván, o 10 para Liboreiro e o 11 para Luís. No banquiño, xunto a Víctor López, o seu adestrador, estarán Damián, Juan como porteiro suplente, Hugo, Rubén e Cuña. Por parte do Club Deportivo Estradense, co número 1 Maquelele, o número 2 para Peiteado, o número 3 para Fafú, o número 4 para Marcos, o 5 para Brais, o 6 para Iván, o 7 para Manuti, o 8 para Rico, o 9 para Julián, o 10 para Vicente e o 11 para Damián. O número 12 para Nando, o número 13 para Toledo, o número 14 para José Ramón, o número 15 para Guti e o número 16 para Hugo. Por lo tanto, tamén houve cambio na portería do Club Deportivo Estradense. Xogará Maquelele en principio na alineación titular e todo preparado para arrancar precisamente o encontro. Preparámonos tamén nós para poñer cronómetro en marcha. Sacará o equipo local, o Tomiño, como les digo, vestido de branco totalmente, o Club Deportivo Estradense vestido de vermello. E agora mesmo empezou a primeira metade, polo tanto o top de saída para este encontro que vivimos no campo da Carballa, un campo de erva sintética e polo tanto un campo que de alguma maneira pode permitir, está en boas condicións obviamente, e pode permitir que vexamos un bo encontro en canto a toques e por suposto a xogadas de mérito. Ao menos eso agardamos. Pedimoslle tamén disculpas, estamos como sempre na bancada, neste caso do campo de Tomiño, e, bueno, algunhas inconvenientes para nosas cámaras, entre elas as columnas que bordean a propia bancada e que en algúns puntos pois impiden a visión da nosa cámara, pero bueno, tentaremos de solventalo o mellor posible. Incluso tamén un dos corners está tapado, neste caso non está só polas columnas, senón tamén por os pinos que están cerquiña da bancada onde nos atopamos, o córner a nosa dereita, a dereita das cámaras, está precisamente bastante tapado e con dificultades para velo cando hai falta favorable precisamente ao Club Deportivo Estradense. Salientar tamén o que están xa seguramente vendo vostedes, e é que Javier Oreiro o que facía era tamén un cambio en canto á ubicación de xogadores no que é a zona defensiva. Un dos habituais, un dos homes do central habitual como Guti está no banquillo. Atención ao saque de Tomiño, o balón moi colgado, a cabeza e as mans de Maquelele, que chapa sen maiores problemas nasa primeira intervención para o gardameta do Club Deportivo Estradense. O saque longo, o salto no medio campo, a pelexa de Julián, finalmente a incorporación do dianteiro do Estradense, metía o pé Berto, enviaba o balón al lateral para o Club Deportivo Estradense. Xa foi para o saque Fafú, e por diante del momento se xa rápidos homes, o balón dentro, atención a viravolta, o semifallo do gardameta local, a patada a seguir da defensa de Tomiño, enviando o balón directamente a saque de banda, de novo favorable ao Club Deportivo Estradense. Xa ven Peiteado para o saque, o dorsal número 2 do Club Deportivo Estradense, afianzándose cada vez máis no lateral dereito do equipo que dirixe Javier Oreiro. Rico, que se ubicaba tamén na posición de libre, unha posición na que se sinte cómodo o mediocampista do Club Deportivo Estradense, e polo tanto
tamén cambios en canto o que é a alineación defensiva do propio Club Deportivo Estradense, con unha parella inusual, ao menos nos primeiros partidos non era esa, era formada por Amoedo e Guti, e agora están aí nesa zona Rico, e en principio acompañado por Brais, pero tamén ca incorporación e ca axuda de Marcos. Peiteado, o balón bota e sae directamente fora, e polo tanto agora o saque para o Tomiño. En principio será Bugui o home que se dispoña ao saco, ao ladiño do banquiño. Xa sacou o defensa de Tomiño, o balón colgado, e o tiro lonxano sin dirección, que sae para que poña de novo o Coiro en movimento dende o saque de portería Makelele, que xoga precisamente coa súa camisola habitual, a do número 13, o dorsal que nos facilitaba na alineación, é o número 1, pero Makelele está xogando que a camisola que luce habitualmente, que lle gusta, a número 13, polo tanto non cambiou o gardameta do Club Deportivo Estradense a camisola. O saque, sin demasiada dirección, intentan controlar e faino finalmente Tomiño, e reorganiza o ataque buscando de novo a zona defensiva. Cortou Peiteado, o balón aínda solto para a chegada de Bugui, deixa o centro hacia a zona do propio Peiteado, que metía a cabeza un pouco forzado, en medio escorzo, enviaba directamente a saque lateral de novo, para que de novo volva a mover Tomiño. Bugui, o home que ten o Coiro longo, o bote e as mans de Makelele. Non había ningún xogador de Tomiño presionando nese saque, e a pesar de que ia moi longo, non tiña ninguna complicación, ningún problema para Makelele. Atención á xogada que pode chegar Julián, e xa viron vostedes esa primeira aproximación do Estradense, o pase, o movimento de Vicente hacia Julián, que remataba precisamente no lateral da portería de Jorge. Aí está o gardameta local, que deixaba para que sacase o seu compañeiro. De novo recupera o intentou no medio campo o Club Deportivo Estradense. O Tomiño é un equipo xove, con xogadores realmente de idades moi pouco avanzadas. Estábamos contando que a media de idade pode rondar os 21 anos, que se están realmente fogueando nesta categoría este ano, e que son unha garantía de futuro, ao menos iso é o que pretende a directiva. Estábamos falando con algún directivo antes de comenzar o encontro, de cara a vindeiras tempadas. Julián, que consigue levar no medio dos homes, meteu a punteira, o balón que queda moi desviado, e de novo o saque será de banda para o equipo local, para o Tomiño. O equipo que viste completamente de vermello, saque moi longo unha vez máis. Peiteado pelexando aí no centro, baixan finalmente, ou consigo baixar Marcos, pero non topou dirección no seu envío, e de novo xa o movimento defensivo do Club Deportivo Estradense. Pepe Rico, que corta sin complicarse a vida, e o balón que sairá, se non o remedia ninguén, pois non, meteu a cabeza en principio Marcos, e volveu na pois a zona de córner, ainda que sigue peleando aí a zona Peiteado, e agora será de novo lateral. Pois mesma xogada que fai uns minutos. Bugui de novo para o saque, me imagino que de novo un saque longo, e imos ver se agora os homes, pois non, agora foi moito máis corto o saque, e a decir que vamos ver se os homes de Tomiño podían facer algunha cousa que nos sorprendese, pero non foi ese. O que si conseguiron foi un córner, e agora Iván será o encargado de sacar dende o Curruncho, ainda que tamén temos unha columna diante para presenciar este saque. Aí vai o córner, o saque de Iván, moi pechado, meteu a cabeza, ou as mans, mellor dito, o gardameta Makelele do Club Deportivo Estradense, e hai falta que favorece o equipo da Estrada.
Vanse cumplir 8 minutos da primeira metade. O resultado que continúa exactamente como empezaba, o empate a 0 goles en Tomiño, neste campo da Carballa. Hai falta. Dame a minha impresión de que foi o que pitou falta non lateral o colexiado do encontro, Rafael de la Torre, e polo tanto Marcos, que coloca o balón, e dame a impresión de que buscará dende aí un envío directo ao mediocampista do Club Deportivo Estradense. Ao seu lado tamén está Fafú. E atención á xogada. Aí vai Marcos. Moi curta o balón, aínda pelexando no medio. A patada de Damián saeu por enriba incluso da propia banda de protección de atrás da portería. Iba moi alto, moi pouco dirixido o balón, e saque de portería para Tomiño. A intención era boa, a intención era engatillar como lle viño o coiro, pero saeu con moi pouquiña precisión e xa viron que moi alto sobre a portería local. Ata o momento o Club Deportivo Estradense está agardando no seu campo. O equipo local non quere darlle facilidades na organización ofensiva e intentan aproveitar ou buscan algunha chegada de homes con moitísimo perigo como Julián, como o propio Vicente, en definitiva homes acostumbrados a moverse en moi pouquiño espacio e buscar as xogadas con moito perigo. Atención a Julián, porque agora hai córner, metía o pé a defensa local e córner contra a portería de Jorge, que estaba me fixando que ten exactamente tamén o número 13, o gardameta local, mentres que nos na alineación o gardameta local que tiñamos co número 13 era Juan, que era o porteiro suplente. Supoñemos que será Jorge o home que está na portería, digo porque esta foi a alineación que nos deron, recalcando. Ademais, atención ao cabezazo, tiña a posibilidade de crear bastante peligro, non foi así, agora sai xogando polo lateral, o intentaba Tomiño, porque recupera de novo o Estradense en banda e buscarán unha nova xogada dentro de área. O saque de peiteado quedou un poquinho curto, intentou chegar sin conseguirlo agora os homes de medio campo do Club Deportivo Estradense, e a patada realmente foi a seguir para sacarse o coiro de encima da defensa. Saeu polo lateral e de novo peiteado o home, que volva a mover o cronómetro, xa o balón, o cronómetro xa sigue movéndose para o Club Deportivo Estradense. Embarullado, moi embarullado a todo momento o encontro. Peiteado, hai falta. A falta del Liboreiro, sinalada polo colexiado Rafael de la Torre, lembramos, do colexio de Ourense. Empurraba claramente o defensa do Club Deportivo Estradense, o xogador local Rico. Colgou directamente o balón, e ahora Marcos, que intenta buscar, ou buscou de primeiras a Julián, e atención porque hai man e un tiro perigosísimo, e ademais cartón amarelo por esa man para o xogador local. A mí dá a impresión de que era involuntaria. En todo caso, na man si lle tocou, e cartón amarelo para Víctor. E ademais, atención a falta perigosísima, minuto 12, e dende aí Marcos é un auténtico especialista. Pode ser a primeira grandísima ocasión do Club Deportivo Estradense a balón parado. Ten homes como, repito, Marcos, que teñen unha enorme facilidade para topar portería, e imos ver a resolución da xogada. Pantalla de prácticamente 6 homes, 5
por parte de Tomiño. En minuto 13, unha vez máis. Aí vai o tiro. O pau. Pegou no longueiro e agora saleu alto a córner o envío que facía Iván. Perfecta na execución a falta, pegou no longueiro e anotamos esa ocasión. Repito, minuto 13 para o Club Deportivo Estradense. Vai o saque, o balón dentro. Vamos a ver, porque pedían gol, gol. Marcou gol o auxiliar, que estaba mellor colocado, e chega o primeiro gol do Club Deportivo Estradense. Protesta o porteiro local, o colexiado, o propio auxiliar. En todo caso, o gol sube o marcador. E o certo é que a mí dame a impresión de que o último home en tocar o coiro foi Manuti. Por lo tanto, anotámosle a Manuti ese gol. Minuto 14 da primeira metade. Bueno, abreu o melón o Club Deportivo Estradense. E pois o sello partido xa de cara os homes de Javier Oreiro. Atención agora a carreira que botaba Vicente e obligou de novo a despexar o lateral a defensa do Tomiño. Fafú, que sacara e que recibía o balón daquela meniña, Julián, deixa para o centro e agora de novo meteu o pé cortando a defensa de Tomiño. Continúa Manuti na súa pelexa, deixa de novo para o envío interior, volve o coiro para el e agora moi alto, directamente fora o disparo. Era boa intención que tiña o centrocampista do Club Deportivo Estradense, buscaba o pau longo, pero saiu o coiro un pouquiño alto. Cortou Damián, metendo a cabeza, e de novo coiro o lateral. O propio Damián que saltaba, queda suelto, o balón enviouno Iván hacia a área local, e a cesión o gardameta Jorge para o saque de Tomiño. Fíxense como realmente non está tendo demasiados problemas defensivos o Club Deportivo Estradense. O Tomiño non está planteando grandes problemas ofensivos. Hai moito respeto no equipo local do Club Deportivo Estradense e, ademais, lóxicamente tamén o equipo de Javier Oreiro está neste momento co resultado a favor, e iso tamén xoga, obviamente, e moito. Atención de novo a penetración, quedouse curta na súa entrada Vicente, e recupera Tomiño, sigue presionando a dianteira do Estradense. Pepe Rico que ven tapar, botou directamente fora, e queixouse Pepe Rico da plantilla por parte do xogador local. Un Pepe Rico que agora tivo que saltar por encima da propia valla, de logo de botar o balón a córner, xa que a barandilla moi pegada evitaba ou impedía, lóxicamente, ter moitas opcións. Aí vai de novo o córner, moi pechado, de novo as mans de Makelele. Boyan que está pelexando e o balón ao lateral, pero para Tomiño. Aí vai o saque. Cortou de novo a defensa do Club Deportivo Estradense. Damián, que ten metros por diante, buscou un cambio, pero sin dirección, e directamente ás mans de Jorge.
moi longo. O campo non é especialmente pequeno, campo de erva sintética, e fora de xogo agora de Mauri, e polo tanto a xogada quedou xa invalidada e sacará de novo o Club Deportivo Estradense. Decía que o campo non é especialmente pequeno, campo de erva sintética, pero coidadiño, e ademais con estivemos vendo, paseando un pouquiño por el antes de principiar o encontro, con un céspede, ou ao menos esta erva sintética ou esta simulación de céspede, que dá a impresión de que fai que o balón circule moi ben e sen demasiados problemas para o seu control. O cambio que ia a zona de Vicente, a presión de Julián, e hai falta de Julián, que empurraba o central de Tomiño nesa pugna que facía pola posesión do Coiro. Atención de novo ao roubo, que ten moito perigo. Damián, que metía o pé, cortou a Iberto. Recupera de novo o Club Deportivo Estradense. Marcos, non houbo precisión ahora no envío de Marcos sobre Manutio, ou ao menos no intento de control. Sale Makelele, atención que se quedou completamente só, pero non pudo aproveitarse Liboreiro. O envío agora é Makelele que chapa logo do envío da pegada de Luis sobre a portería do Club Deportivo Estradense. Hai falta. Vamos ver si sinala man ou simplemente falta, foi o que sinalou de Damián o colexiado. Magnífica a ocasión que tivo fai uns segundiños o Tomiño de empatar o encontro. Estivo un pouquiño lento o dianteiro local a hora de buscar portería e, lóxicamente, estragou unha das mellores, ou a mellor ata o momento, ocasión que tivo Tomiño para, repito, marcar un gol, empatar en definitiva o encontro. Estamos no minuto 20 e lateral de novo para o equipo vermello, o equipo de Tomiño, equipo local. Vamos a ver si consiguen sair de ese apuro. Están dentro de áreas, sacaron o Club Deportivo Estradense, meteu a cabeza a Marcos, foi xo propio agora a pelexa, e hai falta de Marcos, que se enfada co árbitro. Falta favorable a Tomiño. En principio, Liboreiro, o home que ten o Coiro na man, parece que será o home que se encargue de disparar. Me imagino que incluso dende esa zona pode buscar portería. Bueno, pues tamén está outros homes ao lado do Coiro. Imos ver quen é finalmente o que lanza, porque tamén está aí Iván, o dorsal número 9, e parece que será él finalmente o home que execute o lanzamento. Vamos ver. Aí vai precisamente, e o gol do empate que chega, marcou Iván e respondeu unha vez máis claramente o equipo local, perfecta na súa execución. Minuto 22, empate o encontro, perfecta, repito, a execución da falta e o gol do empate para o Tomiño. Minuto 22, primeira metade, empate a un gol, marcou Iván, o gol do empate para o Tomiño e falta de Julián. Volve de novo a igualarse o encontro. Era a segunda xogada con certo perigo de Tomiño cerca da portería de Makelele. Atención de novo a xogada, porque volve a ter perigo. O balón que queda suelto dentro de área, peiteado en un medio escorzo que continúa, que saca o Coiro logo de que Iván de novo
en unha reviravolta, metese o Coiro con moito perigo, e Buki para o saque. Aí vai o saque, intenta revirarse o dorsal número 9 de Tomiño, finalmente mete Buki o pé, enfádase Peiteado, non hai falta, e volve a presionar Tomiño, o balón hacia o segundo pau, sacou de cabeza a defensa do Club Deportivo Estradense, e agora a presión de Tomiño está condicionando moito a saída do propio Club Deportivo Estradense. Está moi encima os homes de Tomiño, estánlle causando moitos problemas os xogadores, os defensas do Club Deportivo Estradense para conseguir sacar o Coiro con certa precisión e, polo tanto, presionados na velocidade de execución de cada unha das xogadas. Rico, enviando moi longo, Vicente que pelexaba, e o balón directamente ás mans do gardameta local, ás mans de Jorge. Maquelele que chapou e que de novo busca un saque moi longo hacia a zona de Damián, o saque era longuísimo, botou o balón, intenta baixala, vamos a ver se non se lle vai, pois recuperou una o propio xogador de Tomiño para Damián, o centro deste, sigue Marcos, hai perigo, pola dereita estiña Vicente, perdeu Marcos, atrás con Peiteado, intenta darse a volta ahora Iván, xoga de novo para Vicente, o intento de centro de Vicente non foi quen de sobrepasar ao seu marcador, e de novo lateral para Peiteado, para o Club Deportivo Estradense. Julián aguantando o balón, hai falta sobre Julián, neste caso Aarón foi o home que golpeaba ca súa perna dereita a perna do propio Julián, e nova falta, e nova ocasión, unha vez máis, a balón parado, e que é a tónica de hoxe. As xogadas a balón parado son as que están condicionando o desenvolvemento do partido. Estamos no minuto 25, ímonos para o 26 de primeira metade. Lembremos que estamos o resultado de empate a un gol, e agora Vicente e o propio Marcos, imos ver, pero dá a impresión de que será Marcos o home que lance unha vez máis. Aí vai Marcos, non houbo ninguén para o remate, e vamos a ver porque acaba de señalar penalti e cartón amarelo o colexiado do encontro. Acaba de señalar penalti, e o certo el que provocou o enfado da bancada, e non está clara a xogada. En todo caso, sempre decimos o mesmo, pero é verdade, o colexiado é quen decide, e polo tanto o man a man, o un contra un, nese penalti favorable ao Club Deportivo Estradense. Marcos de novo, minuto 26 da primeira metade. O man a man entre Marcos e Jorge. Colocando o balón Marcos. E Jorge debaixo dos paus para tentar de parar o penalti. Aí vai Marcos. E o gol de Marcos, minuto 27. Disparou Marcos, o pau cambiado, o pau dereito da portería de Jorge, o enfado dos xogadores de Tomiño, o colexiado que sinalaba ese penalti, que volve a poñer por diante o equipo da Estrada no electrónico, no marcador do campo da Carballa en Tomiño, e polo tanto de novo o partido de cara para os homes
de Javier Oreiro para os homes do Club Deportivo Estradense. Bueno, pois imos ver como se afrontan agora estes minutos. O Estradense, obviamente, xogando unha vez máis a favor de marcador. O Tomiño enrabiatado, sobre todo, despois deste gol de penalti e con moitos minutos aínda por diante. Saque de portería. E Maquelele disposto xa para facer o saque. O Estradense que sigue mantendo a ubicación táctica habitual, ese 4-4-2, ainda que Julián moitas veces cae a zona de medio campo, bueno, entre líneas, buscando unha posición máis de media punta para tentar de axudar ao seu equipo e buscar tamén as costas da defensa local, mentres Vicente sigue tamén caíndose a posición de extremo dereito e busca incorporar ou axudar a Julián en todas aquelas xogadas nas que o balón queda dividido, como nesta ocasión. Cortou Bugui para o equipo local, Pepe Rico fai o propio para o Estradense. O último en tocar foi un home do Estradense, polo tanto, de novo o lateral para Tomiño. Saque, o momento, caeu un home, levantou a bandeira, e atención, porque levantou a bandeira o auxiliar Carlos García, marcando, polo tanto, fora de xogo do home de Tomiño que caía no pico da área do Club Deportivo Estradense. Cando chegamos ao minuto 30, 1-2 o resultado do marcador, e agora Manuti e cartón amarelo para Boyan. O cartón amarelo sobre Boyan, o dorsal número 6 de Tomiño. Nun partido que a verdade é que a todo momento non está tendo moitas complicacións, nin, por suposto, xogo duro. Marcos colocado para o saque. Aí vai Marcos, o envío directo ás mans de Jorge. O saque rápido de Jorge, por diante prácticamente non hai nadie. Cortou ben a defensa e hai falta. Agora sí, levantou o pé o defensa local e falta de novo favorable ao Club Deportivo Estradense. Fafú para o saque. Aí vai o saque longo. Manuti que non chega. Recupera dentro Vicente, último en tocar, dome impresión a min de que foi Bugui. Será córner favorable ao Club Deportivo Estradense. Para o saque vai Marcos e xa subiron tamén os homes altos do Estradense para tentar de buscar o remate dentro de área, especialmente Manuti. Aí vai o saque, o balón suelto e as mans de Jorge. Sacou coa man o gardameta de Tomiño, e o balón directamente fora. Recupera en lateral o Club Deportivo Estradense. Perdeu un poquinho de intensidade agora nos últimos minutos tamén o encontro. Básicamente estamos xa no minuto 32 e ese gol de penaltis, e segundo gol, sentoulle como un cerro de auga fría ao equipo local. Damián, que se intentou marchar a trancas e barrancas, sacou a defensa e volve de novo o balón á ubicación do equipo local do Tomiño. Ahora saeuse.
O saque, a pelesa de medio campo, finalmente o balón que chega á zona de Julián, está moi tapado, ten tres homes, deixou ou saleu con ela en principio Damián, cortou, ahora ben a defensa, corre tamén para tentar de buscar meter a cabeza a Manuti e finalmente foi el o último momento tocar e será córner favorable ao equipo local e de novo move Iván, ou será Iván o home que saque. Imos ver o saque hacia o punto de penalti, meteu a cabeza de primeiras ben agora aí para sacar a defensa do Estradense por a Manuti e a patada de Mauri foise alta sobre a portería de Makelele. Saque de portería, por lo tanto, favorable ao Club Deportivo Estradense. Todos os xogadores agardando saque prácticamente alrededor da liña central. Peiteado que envía o balón en un globo hacia a zona defensiva de Tomiño. Finalmente vai a Iván para o Estradense. Marcos que buscaba a incorporación de Vicente porque cortou ben o equipo local. Peiteado de novo que devolve, intentou baixar e conseguiu finalmente o Tomiño. Leva a Manuti, tirouse ao chao e recupera Luís. Continúa Manuti entre dous homes, segue Marcos, meteu e abreu ben para a incorporación de Vicente e fora de xogo Vicente. Estaba o banderín levantado, levantou Martínez Vila o bandeirín e polo tanto invalidada a xogada de Vicente, marcando ese fora de xogo. Makelele sen maiores problemas que controla para o saque unha vez máis longuísimo. Vicente intenta baixar e leva de novo ahora o Club Deportivo Estradense e hai falta sobre Iván no círculo central e Pepe Rico disposto para o saque unha vez máis. Fafú que se movía, estaba moi cerca e será cartón amarelo agora para Iván por estorbar o saque de falta. Estaba moi cerca para o saque, levantou o pé e polo tanto cartón amarelo para o xogador de Tomiño e outro cartón amarelo agora mesmo para outro xogador. Dame impresión agora de que era Víctor. A verdade é que non o teño claro. Efectivamente, Víctor, o home que recibe o cartón amarelo. Minuto 36, Pepe Rico que sacaba, pero recupera Tomiño, logo que se fixeran un pequeno lío na zona de ataque do Club Deportivo Estradense na banda zurda. E de novo reorganizando liñas a nivel defensivo o Club Deportivo Estradense. Cortou Fafú, patada seguida hacia dentro, agora que en baixa é Tomiño, sigue pelexando Vicente, fai o propio xogador de Tomiño, levou unha o pé último en tocar ata agora é de un xogador de Tomiño. O ataque, corre Fafú, cae Fafú, non pasa nada, continúa a xogada para Tomiño. Agora o movimento ofensivo tapado por Manuti, que foi o último en tocar. Era Boyan, o home que forzou ese saque lateral para Tomiño. Atención á xogada porque aí o xogador de Tomiño, cando o balón quedaba solto dentro de área, non estaba moi pendente, ou ao menos colleu na contrapé e non puido facer nada para chegarse hacia
a posible recuperación do balón e crearlle moitos problemas a cobertura do Club Deportivo Estradense. Makelele pegando hacia o centro do campo. De cabeza Manuti. Caeu Manuti, pero recupera o coiro de novo Tomiño, que volve a organizar o ataque. Marcos que intenta chegar para axudar aos seus compañeiros. Finalmente sacou a defensa do Estradense, pero volve a recuperar no centro do campo a todo momento. Moi activos os xogadores de Tomiño. E o balón en movimento de novo para o equipo vermello. Atención á chegada, porque estivo a pouques de empatar de novo en contra Luis. Golpeou en un escorzo difícil Luis. Estivo a piques de sorprender de novo o guardameta do Club Deportivo Estradense. Minuto 39 que se cumple agora mesmo da primeira metade. Continúa o mesmo resultado, gaña o Club Deportivo Estradense por un gol a 2 neste campo de Carballal en Tomiño, da Carballa de Tomiño. Partido da Regional Preferente Grupo Sur que vivimos en Estrada Televisión. A Televisión da Estrada, a Televisión do Deporte. Estrada Televisión, tamén en internet, www.estradatelevisión.com. E xa saben que ademais poden vostedes seguir o encontro na nosa página web a partir de mañá martes, cando o balón agora saía rozando no tiro directo de Luis a escadra esquerda da portería de Makelele. Dicíalles que poderán seguir o encontro na nosa página web tamén, se así o desexan, a partir de mañá martes, xa que habitualmente todas as semanas aí queda a súa disposición o encontro do Club Deportivo Estradense, e que avanzamos día a día no que chamamos Televisión á Carta, que vostedes poidan ver a nosa programación cando e como queiran e a hora que vostedes desexen. Minuto 40, entramos en últimos 5, o resultado continúa exactamente igual. Pepe Rico que corta por dúas veces o libre do Club Deportivo Estradense. El lateral para Tomiño, Bugui Gómez, que sacará ese home, o dorsal número 3. Bugui sacou xa, cortou peiteado, intenta meter o pé o lateral do Estradense, fai o propio. Agora Iván, e hai falta, señalan falta sobre Iván. De outro Iván, do seu tocayo de Tomiño. Escoiten como se enfada o público. Moi enfadado o público de Tomiño coa actuación arbitral. Aí vai Iván, foiselle o balón o mediocampista do Estradense e volve a mover de novo Liboreiro. Non, deixa xa para que sexa o seu compañeiro Bugui que mova. Moi longo de novo, intenta controlar, pero vai xa ir dentro de área. Sacou agora o Estradense. Marcos que pega longo buscando a carreira de Julián. Presionado o dianteiro centro do Club Deportivo Estradense. Será saque lateral para o propio Club Deportivo Estradense, banda dereita, e tamén en zona na que está tapada a nosa cámara, para que vostedes poidan presenciar nítidamente o saque. Pero bueno, contarémoslo nos. Peiteado para o saque. Aí vai o envío, buscando a área, a patada, tamén un escorzo estrano da defensa local. Continúa a pelexa e finalmente o balón á zona de novo defensiva do Club Deportivo Estradense, e a cesión xa para que Makelele tranquilice os seus homes e coloque de novo o saque longo. No minuto 42, camiño xa do 43, polo tanto, a 3 minutos para rematar a primeira metade. O intento de control finalmente de Damián, deixou habilitando a Julián. O centro de Julián hacia o segundo, Marcos que non chega, e balón directamente fora para o saque de portería, para o saque de Jorge.
Coloca con mimo, o pretende colocar con mimo ahora o Coiro Jorge, non, deixo xa para que se xaron o home que saque. Aí vai, o saque daron a cabeza de Marcos. Vicente intenta baixar co peito, o balón queda suelto, meteu a defensa local e finalmente deixou xa o Coiro para Makelele. Fafú, o saque de Makelele hacia a zona de medio campo, meteu Iván o pé, intenta baixar e baixa Damián, buscou dentro a Julián, este intenta darse a volta, non o consigue, e hai falta. Nova falta favorable ao Club Deportivo Estradense sobre Julián, e aínda que está lonxe da portería, está pois prácticamente a uns 30 metros, a verdade é que dende aí, e unha vez máis, casi apostaría agora a que Marcos buscará de novo portería, e é que Marcos, xa lle dixen en moitas ocasións, é un auténtico especialista a balón parado e golpea moi ben o Coiro. En último minuto da primeira metade, atención ao saque, pantalla tamén de 3, vai Marcos, golpea Marcos, pega na barrera, volve de novo a zona de Iván, que meteu o balón dentro sen complicacións para Jorge, o gardameta de Tomiño, que xa saca co súa perna dereita moi longo. Intenta baixar sin conseguilo en primeiras Tomiño, que nos recupera o estradense Damián, marcha de un home, intenta facer o propio do segundo, non o consigue, recupera finalmente Tomiño, moi embarullado o xogo ahora, e a patada hacia a zona de área de Makelele, que sin máis oposición consigue chapar e, polo tanto, sacarse unha vez máis longo. En tempo cumplido estamos. A partir de agora, o que alongue o colexiado do partido para rematar esta primeira metade. Julián intentando baixala, deixou unha de primeiras para Vicente, meteu Vicente dentro, pero aí era moi difícil que chegase o propio Julián para tentar o remate, meteu Fafú e hai falta. Xogo perigoso, falta de Fafú, de Diego Castro, nesa xogada, ainda que lle pedía a lei da ventaxa o xogador local, o certo é que dame a impresión a min de que o colexiado acerta aí, posto que era unha xogada con risco, complicada, e non podía estar seguro de que beneficiase o equipo local en caso de deixar a lei da ventaxa. Final da primeira metade, logo do saque, rematou, polo tanto, un minuto, descontou o colexiado e os xogadores a túnel de vestiarios. Bueno, pois con este resultado de Tomiño 1, Club Deportivo Estradense 2, remata a primeira metade, ímonos nós tamén a respirar uns minutos e a chegarnos, obviamente, a necesaria publicidade e volvemos de inmediato, lembrando sempre que as transmisións destes partidos do Club Deportivo Estradense están patrocinadas por Pastelería Mimela, a Pastelería da Estrada e a Concellería de Deportes do Concello Estradense. Ata dentro de uns minutos será na segunda metade aquí, en Estrada Televisión. Ata agora. Saúdos de novo, están xa saindo os xogadores para iniciar a segunda parte deste Tomiño Club Deportivo Estradense. Xa saben vostedes o resultado, o remate dos primeiros 45 minutos foi de Tomiño 1, Club Deportivo Estradense 2. Estaban fixando si había algún cambio no Tomiño, o equipo que viste totalmente de vermello, en principio parece que non, que están os mesmos homes sobre o terreo de xogo. Está preparado, eso sí, un cambio no Club Deportivo Estradense e será o debut de Hugo, o recentemente fichado
dianteiro do Club Deportivo Estradense, que estaba falando con Javier Oreiro na banda, e me imagino que entrará xa de inmediato. Non sei se farán un cambio no medio campo, si xa se incorporará él, está agardando aínda no medio campo, na zona de banquiños, e polo tanto non está dentro do terreo de xogo. Supoño que o cambio farase agora, unha vez que arranquen os 45, ou un poquinho antes de que arranquen os 45 minutos. En todo caso, en principio continúa na banda, e polo tanto estou me fixando mantéñense os mesmos xogadores para arrancar este segundo tempo. Vexa agora si o auxiliar do colexiado e dalle permiso a Hugo para incorporarse. Logo miraremos cal é o xogador que se queda no vestuario, que quedou no vestuario nesta primeira metade por parte do Club Deportivo Estradense. Vai arrancar o partido agora mesmo, arranca ao que son xa os segundos 45 minutos, e imos ver que home sustituye Hugo. En principio dame impresión a min de que é Vicente, o home que se quedou no banquiño, que Hugo se incorpora, por lo tanto, en posicións ofensivas ao lado de Julián. Efectivamente, non vexo a Vicente na partida nesta segunda parte. O cambio foi ese, Vicente, que se quedaba no banquiño, Hugo, que se incorpora ao recente fichaxe do Club Deportivo Estradense para acompañar como segunda punta a Julián no ataque do equipo que hoxe viste completamente de branco. Manuti que intentaba o salto, Hugo que toca o seu primeiro balón, deixa atrás para Fafú, o centro deste en semifallo, e na recuperación Tomiño. Sigue o equipo local intentando levar metros. Atención ao centro e as mans de Makelele. O envío de Víctor non topou o seu destino, e Makelele que chapou para o Club Deportivo Estradense. O saque longo, Hugo, Manuti, Hugo de novo, un contra un de Hugo, busca o cambio hacia o segundo, e Damián metía a cabeza pero moi forzado en un escorzo, sin opcións claras de poder darlle dirección ao esférico. A presión de Manuti, agora con un pouquiño máis de forza os homes de medio campo do Club Deportivo Estradense. Atención ao contraataque, pode ter perigo. O envío de Víctor, na recuperación continúa agora hacia o segundo o envío, e finalmente Víctor engatillaba pero sin dirección, alto, e de novo o saque de portería para Tomiño. Veo moi ben Iván a Víctor, buscou uno no segundo pau, pero o coiro saúlle moi alto o xogador local. Makelele, que sacará de portería. Hugo empurrano, non hai falta. Continúa agora a presión dos homes de medio campo de Tomiño. Recupera de novo Hugo, buscou a incorporación dos dianteiros. Julián que chega, aguantou o saque, meteu de novo para o envío, e moi ben a man de Jorge diante do disparo envenenado que facía Marcos para o Club Deportivo Estradense. O propio Marcos que fará agora o saque de córner. Atención a estes saques que son moi perigosos, porque ademais Marcos acostumbra a facelos moi pechados, buscando o gol olímpico, o gol directo. E vai o saque moi pechado, e as mans con sorte de Jorge logo de tocar nun xogador. Sacou rápido o gardameta local Mauri, que aguanta o coiro. Chegou Hugo para recuperar, por detrás ten o apoio de varios xogadores. Optou por buscar a patada larga, baixa Julián, agora Manuti, busca a Hugo, a cabeza de Berto, o coiro o lateral, e polo tanto saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Banda esquerda, segundo ataca, e Diego Castro, Fafú, o home que sacará.
Aí vai a preparación de saque, marca a xogada Fafú, mete dentro Julián que non chega, e balón fora de novo, metros atrás, pero novo saque para o Club Deportivo Estradense. Sacou Fafú, devolvella, meteu o centro como lle viña, no salto Damián dentro de área, deixouna para Hugo, atención a Hugo, a primeira chegada de Hugo, con moito perigo, sacou ben o gardameta, e agora quen presionou foi Manuti sobre a saída de Berto, enviando o balón fora. Nova ocasión, minuto 5 da segunda metade para o Club Deportivo Estradense. Estuvo rápido dentro de área Hugo, buscando portería, e respondeu moi ben o gardameta local. Manuti, atrás, Peiteado, o centro de Peiteado, envío de Peiteado, mellor dito, buscando o ataque en banda dereita, a presión defensiva do Tomiño, Julián, e o balón ás mans de Jorge, que se sacou rápido. Mauri, que intenta irse con ela, xogan de primeira agora os homes de Tomiño, co balón raso, a presión de novo de Marcos, recupera o Estradense, e hai falta, empurraban a Damián, e falta favorable ao Club Deportivo Estradense, en zona de novo de medio campo, e de novo Pepe Rico ubicándose para facer xa o saque. En principio está marcándolle os seus homes que se abran. Aí vai o saque, cortou a defensa, volve ao centro do campo, chega para Fafú, ten metros Fafú para intentar subir, sin embargo xa estaba moi encima do lateral, non tiña o balón ben controlado, e foiselle xa o saque lateral. A patada de Brais, que non teña dirección, foi sacarse prácticamente o coiro de encima. Sigue Brais na pelexa, e finalmente o último en tocar, diante da presencia de Iván, foi o central hoxe do Club Deportivo Estradense, un posto que xa saben vostedes, nos primeiros partidos estaban mantendo Guti, e que hoxe ten Brais. Marchouse ben, atención ao centro, dentro de área, e perigo, e finalmente será córner. Moi boa ocasión para Tomiño, minuto 7 desta segunda metade. De novo achegamento con perigo a portería de Makelele. O saque de esquina para Tomiño, e vai o saque. O balón pasado, meteu dentro de área, ainda o Tomiño o balón sacou hacia adiante. Vamos a ver que señor colexiado, falta que marcou agora o árbitro, pero xa a xogada estaba obviamente en zona de Tomiño, e será Makelele quen golpee directamente o coiro. Aí está o envío ao pico da área, saltou Julián para prolongar, dentro metíase Hugo, tamén facía o propio Damián. Finalmente corre agora Marcos para intentar recuperar, correndo con Luis, deixou pasar agora Bugui, douse a volta, pero enviou o balón directamente fora. E saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Peiteado meteu dentro, non chegou Damián, o balón que sigue dentro de área. Damián entre dous homes, caeu Damián, non hai nada, o colexiado non sinalou nada. Finalmente leva ahora a patada a seguir de Brais, e hai fora de xogo de Hugo. Non recupera a posesión Tomiño. Isma preparado para o saque, moi longo, intentou prolongar aí o equipo local, pero sin dirección tamén. O balón fora, saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Fafú, que moverá na banda. Hugo ia axudar,
volve a súa zona, hacia el vai agora o balón, Julián que prolonga, recolle e recorta Tomiño, chega Fafú, patada deste, a zona de ninguén, corre a defensa, corre tamén a dianteira do Estradense, finalmente de cabeza Isma cedía ao seu gardameta. Agora evoluciona pola banda zurda e a Bugui, o home que movía. Marcos consigue controlar e hai falta de Marcos. No, ímos ver, porque hai falta, pero ao contrario, falta do xogador local e ademais cartón amarelo para o xogador de Tomiño. Dame a impresión que debeu ser por simular falta, porque outra cousa non vin absolutamente nada. En todo caso, cartón amarelo para Bugui e un doble cambio que fai Tomiño. Entran Hugo e Rubén no equipo local. Minuto 10 desta segunda parte e abandonan o terreo de xogo Berto e Boyan. Chegou na defensa de novo o Estradense, a patada a seguir agora e de novo lateral para Tomiño. Os ánimos que continúan caldeados na bancada, enfadados os afeccionados co colexiado. E de novo posesión para o Estradense. Pedía man os xogadores locais, na conceden e agora foi Hugo, pero o Hugo de Tomiño o que despuela enviaba o balón sin maiores problemas para que chapase o gardameta do Club Deportivo Estradense. Pepe Rico, a patada deste moi longa. Damián que intenta baixar o balón dentro, cortou agora a defensa, foi Isma ao último momento tocar. Vamos a ver se sale o balón uno, finalmente non controlou aí ben o Club Deportivo Estradense, peiteado e será lateral para Tomiño. Hugo que prolongou, saltou de novo Iván, Aimán, e imos ver se ademais cartón amarelo. Bueno, pues efectivamente cartón amarelo é xogada de novo a balón parado, perigosa pola distancia, pero tamén temos que lembrar a xogada que era o primeiro gol do Tomiño, tamén unha xogada ainda que estaba máis perpendicular á portería de Makelele. O certo é que é moi perigosa. Bueno, pois será de novo unha opción a balón parado para Tomiño. Aí vai o tiro de Hugo, sacou ben agora a defensa, o tiro lonxano de Iván á esquerda da portería de Makelele. Colocando de novo o seu equipo gardameta, todos pendientes do saque e hacia o centro do campo. Baixou de primeiras aí, caeu ao chao, despois foi arrollado realmente Manuti e polo tanto nova falta para o Club Deportivo Estradense. Pepe Rico que volve a ubicar os seus homes, buscando a Marcos, quedouse un pouquiño corto Coiro, facía un desmarque en profundidade Marcos para buscar o envío de Pepe Rico, Coiro que se quedou corto e de novo ten que reorganizar líneas o Estradense diante da presión de medio campo de Tomiño. Rico coa zurda hacia a zona de Julián, prolongou Julián, pero por detrás del non había absolutamente ninguén. Xa que Hugo, o home que o acompañaba, pois estaba precisamente por diante del. Hai falta. Favorable a Tomiño, minuto 14, ímonos para 15 de segunda metade.
de novo, mesma ubicación para tentar sorprender dende aí a Makelele. Imos ver. Cortou Manuti, foi o último en tocar. E será córner. Era Brais, perdón, non Manuti, o home que cortaba o central do Club Deportivo Estradense. E ese córner de novo favorable a Tomiño. Moi pechado envío, as mans de Makelele, sale ou intenta sair ao contraataque agora o Estradense. Hugo que corría, non conseguiu chegar, o balón suelto, a patada de novo a seguir, Baixona ahora ben Hugo, está sendo agarrado por dous homes se hai falta sobre o dianteiro do Club Deportivo Estradense. Fafú marcando, ubicando os seus xogadores. O envío hacia a área, Julián que baixa, queixábase Julián de un golpe. E agora reorganiza o Club Deportivo Estradense dende o medio campo. Julián, Marcos, atención a Hugo que pode chegar o gol, e hai fora de xogo. Levantara o banderín o auxiliar de Rafael de la Torre, Carlos García, e polo tanto a xogada quedaba invalidada. Corría agora Iván por parte do Tomiño, pero era moi difícil chegar a ese balón. E de novo saque para Makelele, para o gardameta do Club Deportivo Estradense, que viste con esa camisola habitual, a del, a número 13, a pesar, como xa les decía na primeira metade, de que na alineación oficial figura con número 1, pero pasa exactamente igual co porteiro local, co porteiro de Tomiño, xa que na alineación que se nos facilitou temos con número 1 a Jorge, e na súa camisola figura o número 13. Atención á xogada, Makelele conseguiu meter o pé, Marcos que sigue presionando sobre a chegada de Víctor. Sigue Víctor, tamén cerraba peiteado, agora é o propio Julián que axudaba en tarefas defensivas aos seus homes. E finalmente será saque de banda, saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Estamos en minuto 16, ímonos para o 17 de segunda metade. O resultado de Tomiño 1, Club Deportivo Estradense 2, Estrada Televisión, a televisión da Estrada, a televisión do deporte. Están moi cerquiña os xogadores uns de outros, hai moi pouquiña distancia entre eles e é moi difícil sair con balóns controlados aí na zona na que se estaba xogando en moi pouquiños metros cada. Atención a Hugo dentro de área, está tapando Fafú, intenta darse a volta a Hugo, ao final conseguiu sacar un centro, pero o balón xa saída, dio colexiado, polo tanto saque de portería para o Club Deportivo Estradense. Estaba fora xa cando Hugo golpeaba o balón, moi tapado por Fafú, e polo tanto con moi pouquiñas probabilidades de buscar un centro con certo perigo para Makelele. Manuti devolve o balón ao centro do campo, intenta baixar e consigue o equipo de Tomiño, aínda que a trancas e barrancas o balón foise fora, e de novo lateral para o Club Deportivo Estradense. Diego Castro que sacará. Aí vai o saque de Diego. Julián que intentou baixar, recupera a Tomiño, a patada longa de Mauri. Na presión chegou Marcos para aliviar un pouquiño, buscou agora a carreira en profundidade do seu compañeiro, concretamente de Damián. Esa cousa viron a cobertura tamén de Tomiño. Hugo foise por dúas veces co balón Hugo, que dende que saeu está eléctrico, revolucionando en velocidade, ou intentando ao menos o ataque local. E agora é Liboreiro o home que se intenta marchar. Aí vai o propio Liboreiro, un contra un,
amaga dúas veces, chegou unha axuda a Marcos, botou na fora directamente, saque de banda, axudou Marcos nesa perigosa entrada, incisiva entrada de Liboreiro en banda zurda. E Bugui para o saque. Ahora quedouselle o balón mal o xogador local a Rubén. E finalmente será saque lateral para o Club Deportivo Estradense. A piques de chegar o minuto 20 desta segunda parte, polo tanto 25 é o que desconte o colexiado para que remate un encontro que a todo momento é favorable ao Club Deportivo Estradense, lembremos, por un gol a 2. O mellor, probablemente, do partido, os goles, tanto os do Estradense como tamén o do equipo local, o do Tomiño. E o máis polémico, de outras cousas, polo penalti que sinalaba o colexiado e que enfadaba moitísimo os afeccionados locais e tamén os xogadores. Falta sobre Diego Castro, deixou primeiro o colexiado a lei da ventaxe. Como non había ninguna opción xa para xogar do Estradense, finalmente esa falta que sinala o colexiado do partido. Colexiado moi abroncado, ademais no intermedio, sabían vostedes, por moitos afeccionados que se poñían ao lado da caseta, abroncando o trío arbitral. Marcos que vai chegar, Pepe Rico que volve a colgar o coiro, Hugo que non chega, corta de primeiras agora o Tomiño, marchouse Luís hacia outro lado, dende ali está intentando tapar Peiteado o centro, e finalmente vamos a ver, porque tapou a saída do balón perfectamente agora a Fafú, e polo tanto quedou xa truncada a xogada de ataque de Tomiño. Makelele para o saque. Manuti prolonga, corta de novo a defensa, intenta baixar e consigue finalmente Hugo. O movimento en ataque agora é de Rubén, o centro deste sin dirección, para el volve o coiro, Fafú que corta, Manuti que sae, co balón controlado, xogando, cortou agora ben Isma, o Tomiño buscando aproximarse á portería de Makelele, e de novo Hugo, o do Club Deportivo Estradense, sacando a moi longo sobre Damián, ainda que sin demasiada dirección, é moi difícil para que controlase o mediocampista do Club Deportivo Estradense. Isma, Iván, xoga atrás con Víctor, este move para Hugo, o cambio de Hugo total sobre Mauri, moi difícil controlar ese balón, directamente a saque de portería para que sexa Makelele quen mova cando se vai producir un cambio no Tomiño. Concretamente será Nando o home que entre no terreo de xogo, e Mauri o home que abandona o equipo local. Minuto 23, polo tanto o cambio no equipo de Tomiño. Presionaba a Manuti, cortou agora Peiteado, o balón suelto no centro do campo, intentan baixar os homes de Tomiño, douse a volta
en primeira ven o xogador local Rubén, e agora de novo intentan mover hacia a banda esquerda o esférico. Está moi tapado ali, hai perigo para o centro, atención á xogada que pode ter perigo dentro de área, cortou ben agora para a saída a cobertura do Estradense, a patada longa hacia a zona de Julián, anticipou aí Isma, meteu de novo o pé agora defensivamente o Estradense, e atención a chegada, caíron varios homes, finalmente sacará Diego Castro, pedían penalti aos afeccionados locais. En todo caso foi unha grande oportunidade para o Tomiño, oportunidade de empatar o encontro. Isma, que pega de primeiras, baixa o balón, o intento agora o Club Deportivo Estradense, e hai man, e ademais imos ver porque vai haber cartón amarelo un xogador. Vamos a ver porque creo que vai ser efectivamente un xogador de Tomiño, concretamente é Rubén, o home que veu o cartón amarelo probablemente pola xogada anterior para ese cartón amarelo. O árbitro estivo agardando que o balón estivese parado, que o xogo estivese parado, mellor dito. Pepe Rico saltou no pico da área Manuti, pero sin máis opcións. Baixa de novo o Club Deportivo Estradense, move e intenta irse, agarran a Fafú, agora sacou ben Brais, de novo baixa co peito Iván, Manuti, Hugo intenta irse, agarran a Hugo e hai falta e será de novo cartón amarelo, esta vez para concretamente Damián por la entrada anterior sobre Manuti. Manuti que se sigue doendo desa entrada. É Damián, o dorsal número 12 de Tomiño, que recibía cartón amarelo por esa entrada. Cando o xogo obviamente está detido e sacará a falta o Club Deportivo Estradense, pero unha falta máis adiantada que na zona onde caíra o xogador do Estradense, e que era a continuación a segunda falta. E vaise producir un cambio, entra no Club Deportivo Estradense Nando, abandona Manuti o terreo de xogo, minuto 27 de segunda metade. O cambio que se está producindo agora mesmo cando autorice o colexiado. Aí entra Nando e polo tanto reforza a zona dereita de medio campo o Club Deportivo Estradense. Bueno, pois Marcos preparado para o saque, e dende aí, dende esa posición, buscará probablemente portería. Se o fai dende o córner, moito máis cando ten esta opción a balón aberto. Aí vai o tiro e as mans directamente de Jorge. Non colleu a dirección que quería o xogador do Estradense, ni siquiera tampouco, me imagino, a potencia que pretendeu darlle para sorprender o gardameta local. 28 minutos, segunda metade. Tomiño 1, Club Deportivo Estradense 2. Cóntallelo Estrada Televisión, o sí ou sí, que queremos este ano do Club Deportivo Estradense nun partido complicado, un partido no que ademais o equipo de Javier Oreiro chegou con a intención de reconfirmarse moralmente no que estaba acontecendo, sobre todo despois dos últimos resultados, que se puxo de cara, pero que se complicou en xogadas ailladas, pero pese a todo mantén aínda unha superioridade no terreo de xogo en non electrónico diante de un Tomiño
que a verdade é que está traballando arreo o indecible por achegarse no marcador, por empatar o encontro. O último en tocar foi Damián e será lateral para Tomiño. Por lo tanto, o movimento de novo en banda el Luis Home que saca. Longo. Cortou Fafú. Sigue a presión de Tomiño. Meteu de patada a seguir o equipo local. En zona de ninguén. Sacou tamén a defensa do Estradense. E agora, finalmente, Marcos meteu o pé. Está pelexando no medio campo. De novo, o Estradense consigue levala para Pepe Rico. Fora Hugo, o último home en tocar. Un Hugo que cada vez máis está chegando para acompañar os homes de medio campo. Damián que se marcha. E hai falta sobre Damián. Di o árbitro que aquí non pasou absolutamente nada. Queixábase Damián. E agora pegou directamente á zona de portería e chapou Makelele o equipo local. Minuto 30. Quedan 15, por lo tanto, para que remate o encontro e, lógicamente, tamén o que engada o colexiado do partido. Partido moi trabado, moi difícil, como yo decía, máis complicado do que pode parecer, entre outras cousas, cando hai falta, pola propia dinámica do xogo. Non só xa polo campo, o campo de céspede artificial, senón tamén pola dinámica do xogo moi liado, con moi poucas opcións de saída. Atención ao centro de Damián, quedouse curto, sacou a defensa, sigue para o Estradense, hai falta agora do propio Damián, empurrando a Rubén. Cando se vai producir un cambio no Club Deportivo Estradense, entrará Guti e veremos quen sae. En principio dá a impresión de que será Marcos, o home que abandone o terreo de xogo. Reforza o centro da defensa Javier Oreiro. Efectivamente, aí está o cambio. Guti, que se incorpora ao central habitual do Club Deportivo Estradense, e Marcos, que abandona o terreo de xogo. Minuto 31 de segunda parte. Aarón, que pegaba, botou na fora finalmente Iván para o equipo de Tomiño, e de novo saca o Estradense. Nando, que se marchou de dous homes, buscou a banda dereita, o intento de progresión, amagou dúas veces de novo o xogador do Estradense. Que bonito, vamos a ver se consigue sacar o centro. Continúa o perigo, deixa para o tiro dende atrás de Iván. Pero non tiña esa dirección e, polo tanto, o envío foise directamente a saque de portería. Presiona Julián, sacou a defensa, Fafú que salta, baixa agora o Coiro en ataque o equipo de Tomiño. Pepe Rico que cortou, Guti que saca. Atención agora de novo a saída de Hugo, que veu adiantado o porteiro local, pero non lle salou ben o envío. O que el pretendía, lógicamente, que era buscar portería e sorprender dende a distancia o gardameta local. Beixouna en principio ben, pero logo foi a Liboreiro e será lateral para o Club Deportivo Estradense. Peiteado para o saque. Hugo, que intentou meter a cabeza, o último en tocar foi de novo un home de Tomiño, e polo tanto de novo o lateral. Ganou metros o Estradense, cortou a defensa, saltaban os dous homes de Tomiño, vai botar fora o balón para que se atendan precisamente o xogador de Tomiño, que se lastimaba nese salto, o Club Deportivo Estradense, e devolverá deportivamente o Coiro o equipo local. Aí está o saque para que Pepe Rico recolla ou deixe que saia directamente para que sexa Makelele, que foi o que fixo finalmente
o gardameta do Estradense o que saque. Bueno, pois agora o partido parece que baixou un poquinho na súa intensidade. Levamos uns minutos. Lógicamente, notase tamén as forzas que diminúen nos dous equipos. E, aínda que o resultado continúa corto, en canto a diferencia para o Club Deportivo Estradense, a euforia ofensiva de Tomiño baixou enteiros e xa non chegan con, a lo menos, tanta forza, tanta presión á portería de Makelele. Atención ao centro, metía a cabeza aí, ou intentaba meter a cabeza, porque a verdade é que fixo, pero sin demasiada convicción e sin demasiada dirección. Iban para Tomiño. E un novo cambio en Tomiño. Entra no terreo de xogo o dorsal 16 de Tomiño, Cuña, e marcha Aaron por parte do equipo local. Minuto 35 de segunda metade e falta favorable ao Club Deportivo Estradense en centro de campo, campo propio aínda do Estradense, que sinala o colexiado. Pepe Rico sempre sacando esas faltas, vende a súa zona, envía directamente hacia o lado esquerdo, intenta Guti meter o pé, sigue pelexando o central do Estradense, botou o balón fora. Guti, que dende a súa entrada incorporouse ao medio campo, non está xogando na posición de central, senón que está xogando por diante da defensa en medio campo. E agora hai falta, empurrón de Pepe Rico, e falta contra o Club Deportivo Estradense. E imos ver agora quen é o home que saca. En principio, o que está preparado para o disparo, me imagino, o envío, é Hugo, o dorsal 14 de Tomiño, que está pedindo a ubicación da barreira ao colexiado. Aí vai Hugo, sacou a defensa, volve para o ataque de Tomiño, o cambio de dirección, sae Makelele, meteu o puño diante da presencia de Cuña e finalmente será córner para Tomiño. Atención ao saque, vai dentro de área Cuña, o balón e a ocasión que tivo inmellorable o xogador local. Atopouse con un balón perfecto para o remate e non puido Rubén encamiñar dirección no seu envío. E José Ramón, que entrará agora no Club Deportivo Estradense, minuto 37, márchase Damián. Cambio, polo tanto, mediocampista por mediocampista no Club Deportivo Estradense, José Ramón por Damián, minuto 37 prácticamente, cando hai falta de Fafú, que sinala o colexiado en nova situación de perigo, balón parado para Tomiño. Xunto o balón Hugo, o dorsal 14, e Iván, o dorsal número 9. O que levantou o brazo foi Iván e, polo tanto, será probablemente xa quedouse só Iván, o home que saque. Todo Tomiño ataca, defende todo Estradense. Aí vai Iván, o balón moi pechado, con moi pouquiña trayectoria, volvelle para el o balón, pegoulle como lle viña, sin dirección, directamente fora, a saque de portería para o Club Deportivo Estradense. Pegoulle como lle viña, quizá tivo opción de controlar, optou sin embargo por pegarlle tal cual e
era moi difícil que ese Ocoiro collese dirección e collese perigo, polo tanto, para a portería de Makelele. O home que se acaba, prolonga Fafú, recolle no medio campo Tomiño, corta agora ben Guti, 10 metros, avanza Guti, quedouse corto, agarra agora Guti o xogador a Luismi, o xogador local, continúa o ataque e probablemente cando se pare o partido, cando o balón saia fora, pode recibir un cartón amarelo Guti, posto que o colexiado mirou 2 veces para Elsa. Sacou Fafú, meteu agora de novo o balón longo o Club Deportivo Estradense, corre Julián, atención que hai moito perigo, Julián aí é un killer, recortou por 2 veces, está buscando axudas, non topa xogadores que o axuden, intentouse dar a volta, sacou agora a defensa, e Fafú que corta de novo para o Estradense, volveu a baixar con José Ramón, intenta levar José Ramón no medio de 2 homes, buscou agora a Julián, de novo ahora para dentro hacia Hugo, o movimento de Hugo, saleu o porteiro, quedou o balón suelto, volve a ver perigo, Nando que non conseguiu meter finalmente o pé, e baixe o balón fora, e agora sí será o cartón amarelo que lles decía antes para José Ramón, o cartón amarelo para o xogador do Club Deportivo Estradense, minuto 40 de segunda metade. É o partido emocionante nestes últimos 5 minutos polo resultado, máis que outra cousa, as forzas moi igualadas entre ambos os dous equipos, e intentando aproveitarse tamén ambos os dous. Atención a Brais de cabeza para Makelele, decía que intentando aproveitarse ambos os dous de algún fallo defensivo do rival. Sacou longo, Julián que salta, o balón dividido, Nando que devolve, volve a manos de Julián, este busca de novo a Nando, amagou Nando, cambio ca perna zurda, sacará ou intentará a defensa, volve a recuperar ahora Hugo para o Club Deportivo Estradense, pelexa o dianteiro do Estradense e falta de Hugo que sinala o colexiado e polo tanto recupera a posesión Tomiño, que se sacou rápido, buscando en un movimiento rápido a chegada en primeira instancia de Iván, o balón fora e novo saque lateral, sacará Luis. Aí vai o saque, cortou Fafú, de novo defende o lateral do Club Deportivo Estradense enviando o balón fora, de novo saque de Luis, moi longo, Fafú que salta, o balón no medio suelto, Cuña que apelexa, Pepe Rico que está con él, intenta darse a volta Cuña, conseguiu buscar un compañeiro centro deste, cambiando hacia o segundo pau, cortou ali de novo Peiteado, agora apartoulle realmente o balón o xogador de Tomiño porque tiña medo de que lle dese na man, e recupera o Estradense, o momento xa na saída para Peiteado, quedouselle curta a Peiteado no regate, Fafú que intenta cortar e co peito cede para que Makelele controle o balón sen maiores complicacións. Se está pasando o Club Deportivo Estradense por os momentos de maior agobio desta segunda metade, diante do ímpetu de Tomiño, que tenta buscar a desesperada tamén xa, sabendo que o cronómetro xoga en contra, o gol do empate. A 2 minutos exactamente para os 45, e Fafú que saca longo, ia hacia a zona de Julián, pero pitou o árbitro falta favorable a Tomiño, polo tanto era máis atrás a falta, pero en todo caso falta favorable ao equipo local. Moveu Bugui, o balón no medio campo, Julián que abaixa, xoga agora intentando tranquilizar un poquinho o medio campo do Club Deportivo Estradense, de novo Julián, ten a dereita Nando, optou por buscar precisamente o xogador do Estradense, pero estaba en fora de xogo, levantar o banderín e polo tanto tiña ou tivo a decisión arbitral indicada polo auxiliar. Julián, Nando, que veu de novo adiantado o porteiro e buscou portería, pero sen maiores
consecuencias. Jorge. E que estaba adiantado, pero non tanto. Aí está agora José Ramón intentando baixar. Non hai ninguén na parte lateral do campo. Corría ali Nando, pero tamén chegou tarde e saque lateral para Tomiño. José Ramón baixou o Club Deportivo Estradense, intenta marcharse Hugo por dúas veces. Agora quen recupera é Tomiño, meteu o pé José Ramón, baixa o medio centro do Club Deportivo Estradense e finalmente agora o balón o lateral para o Estradense de novo. E volverse a José Ramón xa o home que saca, posto que Fafú, que o home que habitualmente o facía, indicaba e xa que o fixera el. Atención a Hugo, a ver se chega, non o consigue, cortou a defensa de Tomiño. Agora no medio campo salta Guti, sigue o ataque de Tomiño, buscando agora a banda zurda, Peiteado que vai a tapar o balón que intenta baixar o equipo local, e hai falta de Peiteado, e polo tanto nova chegada con perigo a tempo xa cumplido. Levamos agora mesmo xa 4 segundos por encima do tempo regulamentario dos 45, polo tanto subeu absolutamente todo o Tomiño para ese saque e polo tanto a desesperada xa para intentar o empate. Aí vai o envío moi alto, sacou a defensa, corre José Ramón e o último en tocar foi un home de Tomiño, polo tanto lateral para o equipo local. Diego Castro, Fafú, o home que sacará, axudando todos xa os seus compañeiros. Hugo que quedouse a media chegada, a patada colgando o balón xa tamén a desesperada Tomiño. Atención a Iván, a perna cambiada, buscou en vez de un tiro un pase, saleulle mal e de novo diante da desesperación da bancada o balón que queda suelto. Hugo que intentaba agora na chegada por sorpresa buscar unha vaselina e sorprender o porteiro local a Jorge, non o conseguiu, o balón fora e de novo saque de portería. Fíxense na pelexa de medio campo para intentar controlar o esférico. A chegada de novo de Tomiño, o balón que se vai ir fora, demasiado longo, enfádase moitísimo Iván, pero era moi difícil, o balón ia moi longo e ademais colleu velocidade a medida que se ia aproximando. E levamos xa 2 minutos de desconto nesta segunda parte. O balón hacia o centro do campo. Cedeu agora Brais, de novo para Makelele, que aguanta o Coiro diante da presión tímida, pero presión ao fin e ao cabo que facía o dianteiro de Tomiño. José Ramón, que non chega, a patada cortada agora no medio campo, vai de novo a zona defensiva de Tomiño. No momento sempre tocando Tomiño é permisible, ademais non lle crea demasiados problemas ao Club Deportivo Estradense. E agora na recuperación de novo o equipo da Estrada. Atención de novo ao contraataque, pode haber perigo. A chegada de Julián, o centro de Julián hacia o segundo, Hugo habilitado, quedouse o balón un tanto corto, mete e chegou Manuti, baixa Manuti, tapa o Coiro. Finalmente leva Tomiño, mete o corpo Manuti, recupera o xogador do Estradense, tapa o balón, buscou a saída, anticipou a defensa, patada agora foi de Luís, meteu o pé e final do partido. O resultado, cando prolongou 3 minutos o colexiado, o resultado de Tomiño 1,
Club Deportivo Estradense 2. Un partido trabado en moitas fases, un partido que rematou finalmente coa victoria traballada, difícil, dun Club Deportivo Estradense que viña ata este encontro con moitas dúbidas e con tamén, sobre todo, a nivel moral, moitas preguntas para tentar de resolver. Pois creo que algunhas quedaron resoltas. En todo caso, o máis importante para os estradenses son 3 puntos máis para un caselleiro de un equipo que este ano está xogándose o todo polo todo, tentando de buscar o ascenso á terceira división. Aquí poñemos punto final nos dende Tomiño a transmisión, lembrándoles, eso sí, que a partir de mañá tamén poderán, se así o desexan, ver todo o encontro na nosa página web en www.estradatelevision.com e, como sempre, co agradecemento moi especial, de verdad, especialísimo, para Pastelería Mimela, a pastelería da Estrada que apoia decididamente o Club Deportivo Estradense e, por consecuencia, tamén a Estrada Televisión nestas transmisións e, por suposto, a Concellería de Deportes do Concello da Estrada. Máis nada, ata o vindeiro partido, saúdos, unha vez máis, dende o mundo da televisión e o mundo do deporte.